Galicia sempre foi unha terra reciclablemente creativa. Pero se hai un obxecto na nosa terra polifacético que se pode reciclar dunha cousa da outra, é a bañeira. De carrilana, de xardín, de bebedeiro, de parrilla, para facer un videoclip, e faltáballe un uso. E imos lle dar hoxe. Ai. Faltaba anunciar unha data que se me meteu a auga pola nariz. Unha data histórica. As Tanxugueiras chegan. As Tanxugueiras no Concello de Ríos, 19 de novembro. Un concerto en acústico. Máis ca unha festa, pasar o día cas Tanxugueiras. Fai un frío do carallo, o sol apreta, pero fai un frío. Dalle un pouco máis, Manolo, dalle máis que me congelo. Joder, estamos a menos 4 grados. ¿Qué tal? Xa estuve millor. 4 grados. Pasada. Isto pódese anunciar de moitas maneiras. A lo busco a Jack, cun cóctel de xenxibre con fusión de uva e tacto labial de tos. 19 de novembro as Tanxugueiras chegan ás Tanxugueiras. Manolo, pica. Home, botei toxos, que me mandaxe. Home, mandar ás veces non se pode facer caso a todo. Toxos de fumaces. Sí, fillo, sí. E ti tes e tes, non o queres dar, pensas que o tes